El pensa que un hospital debe atender o maior número posible de pacientes. Doutor White, vostede coñece mellor que ninguén a habilidade do doutor Blackjack. É un agasallo para conmemorar este día. O aerohospital dispón de prácticamente todos os servizos dun hospital normal. Ei, que fas? Non sabes que está prohibido comer nos corredores? De todos os xeitos, ten máis cuidado daqui en diante, por favor. Pois a verdade é que aínda non o decidín. Non me gabedes tanto, que me poño colorada. Pedimos permiso e informamos dos horarios dos ensaios no último consello escolar. Pero, Asato, isto é un ximnasio. Mira, Kumiko, teño entendido que teu pai é un médico moi famoso, verdade? Hola, Takagi. Estades enganados. Son Miwako Sato. Poida que sexa unha muller, pero pertenzo como axente ao corpo da Primeira División de Investigación Criminal. É certo. Grazas a vos resolvéronse tanto o caso do francotirador do estadio como o dos asasinatos do Palacio Europeo. Precisamente vin por causa diso. Onta á noite, cando cheguei á casa, recibín unha chamada do director da sucursal que atracaron, que di que lle acordou un detalle que se lle despistara e quedei en entrevistalo hoxe aquí ás 2:00. Ven a súa muller con el. Non me poña las mans enriba! Es un coitado, irmán. Non se pode cortar a madeira sen unha machada. Toma. Sí, estou segura, nunca utilizaría la violencia. Pero tamén me gustan as persoas fortes. Tan fortes como a avó. Ah, seguramente remataron a construción do refuxio. Perdino, que magua! Que un metera pelo. Déixeme en paz dunha vez! Como vou casar con Son Gohan? Eu non faría iso nin tola, quen pensa que son? Atende, queres dicir que sen esa forza non podes voar? A ver, logo, continuamos coa lección esa ou que? É increíble, nunca vira nada igual. Parece que todos forman parte do mesmo equipo e todos marcaron arredor de 200 puntos. Ai, que lle facedes a Son Gohan? Ai! Por favor, déixame ir, vano matar. Non te molestarei. Só quero ir contigo. Penso seguirte aínda que me digas que non. Non, non quero. Antes morta que vencida. Pero... Non, non pode ser. Non o podo crer. Crees que a boiña xa espertaría alá no balneario? Non quero facer máis exercicios, nunca vou poder andar. Grazas, aboiño. Cantas cousas fai por min. Oe, sabe lo que penso? Pois que non lle vou dicir nada aínda. Vou poder andar moi axiña, prométocho. Son Ibuki. A doutora Akagi está instalando programas de defensa adicionais. Isto non é un ataque dos anxos, non podemos matar seres humanos. Non podo. Non son capaz de disparar con esta arma. Claro que és capaz, adestráronte para facelo. Pero sempre con dianas, non para dispararlle a un humano. Foi exactamente o mesmo que sucedeu hai 15 anos. Non pode ser, deuse piada de nós. Comezou xa o terceiro impacto. Manda truco. E ti sempre estás disposto a executar os mandatos da lei. Como non tes coraxe para te enfrontares aos piratas, pretendes apoderarte dos tesouros dos que rouban tesouros. Es un bo raspiñeiro. A onde ides? Así que esta é a misión nova que vos encomenda a Armada. Nin se che ocorra facer buracos no eido de Belemer. Nojiko! Nojiko! Sakura é a que mellor controla o bastón da clase, ninguén o fai como a ela. Pero ás veces é algo zoupona. Non te movas de onde estás. Que queres? Por favor, anda, non te metas en máis lea, suplícocho. Irmanciño, irmanciño. Esta moza é... Oh, ti é a amiga do amigo de meu irmán. Non me digas que estás traballando aquí. Sí, levamos xa unhas cantas semanas vivindo en Pocopen. Pero todo é moi caro e hai moi pouco traballo. Mira, agora que o dis aínda non la regalaron onte. Eu quero xogar a papás e mamás. Quero que xoguemos ás cartas. Ai, perdín outra vez. Podes gañar na próxima. Ai, outra vez. Se non sabes xogar, para que dis que xoguemos ás cartas, nene? Ai, xuntei outra. Agora só me faltan dúas. Tócache coller, mamá. A ver, cal collo. Esta. A ver, Sosuke, quen foi o fundador do confucianismo? Sosuke, esperta. Ai, presta atención, se fuches ti quen insistiu en que che dese clases. Non, sólteme! Que bonito é ter esperanza. Pero a min non me queda. Sei que así axudo a meu pai a pagar as débedas, pero... Son a guerreira Lúa, e no nome da Lúa castigareinos. Chámome Bani Xuquino, teño 14 anos e estou no segundo curso do instituto. O meu signo é Cáncer e o meu grupo sanguíneo cero. A miña pedra da sorte é a perla. Quizais sexa un chisco toleirana e unha choromica. Un día unha gata estraña chamada Lúa veu onda min e convertiume nunha guerreira. Ela dime que teño que loitar contra os axentes do mal e eu síntome desacougada. Pero supoño que darei feito. Ai, estádelo pasando moi ben á miña conta, non? Mamoru, xa és un home feito, pero gústache montar en trens pra neno. Xa vou, Lúa, xa vou. Invoco o poder do prisma lunar. Es unha fachendosa! Teño medo, teño medo. Non hai tempo para chorar. Moi ben, Murido. Non che perdoarei que te aproveitases dos corazóns puros das rapazas soñadoras. Ti és unha desas rapazas. A ti que che importa?